O Pleno da Deputación de Ourense aprobou na sesión plenaria de hoxe correspondente ao mes de marzo o manifesto en defensa do Centro Galego de Bos Aires, determinando así dar conta do acordo adoptado pola Corporación Provincial, a Xunta de Galicia, o Parlamento de Galicia e o Ministerio de Asuntos Exteriores, co objetivo, sinala o manifesto, de contribuir a conservar unido o patrimonio inmobiliario, artístico e cultural que conforma o Centro Galego de Bos Aires, esta emblemática entidade da diáspora galega. Esta iniciativa, que foi aprobada por unanimidade de todos os grupos políticos e apoiada tamén coa presenza no Salón de Plenos de significados representantes do Partido Galeguista, supón a defensa e a posta en valor dunha das institucións que máis fixo no mundo pola emigración galega e pola historia, cultura e sentimentos dos ourensáns e dos galegos que a milleiros puxeron rumbo cara a Arxentina a finais do século XIX e durante a primeira metade do século XX en busca de novas oportunidades. Por outra banda, o Pleno aprobou definitivamente o proxecto da estrada OU0807 de acceso a San Vicente de Leira e o proxecto de iluminación exterior para 13 concellos da provincia, que suporá un investimento de 845.000 euros.